A cereixa, o viño e o aceite de Ribas de Sil comparten protagonismo na festa de exaltación que o Concello de Ribeira Sacra lles dedica anualmente a comezos do mes de xuño na contorna da praia fluvial. Para contribuir á promoción destes tres produtos insignia da zona, a Deputación incrementou a súa achega que ascende a 11.000 euros a través do Plan Deputación 2024. O presidente da institución provincial desfrutou do festexo na compaña do alcalde de Ribas de Sil, José Luís Sotuela, xunto a deputados e outras autoridades. José Tomé valorou o traballo levado a cabo polo Concello e os produtores, que ademais de consolidar esta cita con 20 anos de historia, conseguiron proxectar a identidade e calidade destes produtos. O presidente da Confederación Hidrográfica do Miño Sil, José Antonio Quiroga, foi o encargado de pronunciar o pregón deste ano.